Bueno, pois eu vou na candidatura do Bloque Nacionalista Galego porque creo que hai que darlle a volta como se dun calcetín se tratase o desgoberno absoluto que foi estes 4 anos de Partido Popular en Santiago. Porque queremos unha Compostela transparente, vanguardista, moderna, sustentável, feminista, porque queremos persoas a construir outra Compostela, unha Compostela transformada que remate con esta mafia, que remate con esta deshonestidade e que faga que a participación veciñal, a participación cotiá sexa o día a día das veciñas e dos veciños deste concello. É tempo de se comprometer con outra Compostela posible no camiño dunha Galiza soberana. Como persona que traballa no mundo da cultura e da comunicación e como veciña desta cidade vou nunha candidatura que sempre apoiei, que polo tanto neste momento que coido que hai que tomar posición é o que cadra co meu pensamento e co meu modo de acción. Bueno, vou na candidatura do BNG porque son desa familia ideolóxica, son de esquerdas e nacionalista e porque me parece unha candidatura seria consistente. Vou na candidatura do BNG para defender servizos públicos. Dende o meu barrio, na Rúa de San Pedro, no barrio de San Pedro, dende o feminismo, dende a independencia, a miña aposta é polo BNG. Eu vou na candidatura BNG porque quero unha Compostela nova, unha Compostela de esquerdas, unha Compostela que loite contra a corrupción. Bueno, pois estou na candidatura do Bloque porque considero que é necesario un cambio neste concello.